Que tal, como están? Benvidos. Comezamos este luns, despois dunha boa fin de semana deportiva, para os principais equipos da cidade. Gañou o Obradoiro, sumou a súa vitoria número 13 na Liga Endesa, tamén gañou o Compostela o Negreira en San Lázaro, e o sábado unha boa tarde no multiusos de Sar, co Santiago Futsal gañaba 4-1 o Trimán Navarra, e así brindáballe unha vitoria aos seus afeccionados que esta semana, a semana pasada, estiveron traballando arreo para encher ese pabillón e para conseguir cartos en apoio do equipo ante a súa mala situación económica. Hoxe imos a falar con afeccionados do Santiago Futsal. Acompáñanos Merche Carrillo, benvida. Hola, boas tardes. Tamén nos acompaña Pablo Sueiro, outro dos fieis ao Santiago Futsal. Pablo, benvido, que tal? Hola, buen día, boas tardes. E temos tamén na mesa outro afeccionado do Santiago Futsal, neste caso Simón Brandón. Benvido, Simón. Hola, boas tardes. Pois aquí temos a estes tres afeccionados e tres deses xiareiros que estiveron a semana pasada pelexando porque o Santiago Futsal teña ese apoio. Imos comezar falando, se vos parece, do partido, do ambiente que se viviu o sábado pola tarde ali no Multiusos de Sar, despois de toda esa campaña de futsalvación e de chamamento un pouco a que a xente se prestara a ir ao pabillón. Como vistes o ambiente? Saístes contentos de como se viviu ese partido, de toda a xente que había no Multiusos? Merchi creo que lle está dando a palabra a Pablo, que era o que non quería comezar, e ímolo deixar aquí. Veña, Merchi, tócache a ti que estás máis acostumada. Bueno, a verdade é que foi unha sorpresa moi grata ver a tanta xente, porque facía xa varios partidos que estaban en decadencia, non? O tema dos aficionados. Demostraron que realmente sí se quere este equipo, que a xente quere loitar hasta o final porque este equipo se manteña aquí en Santiago. Bueno, iso é o máis salientable, non? Que podemos quitar, a parte dos cartos, obviamente, que sei que se quitaron e que foi unha parte importante, non? Pablo, como viches o ambiente? Pois sí, a verdad que, bueno, pois dá gusto. A verdade que eu creo que os xogadores merecen un mínimo da xente que estaba, porque con todo o que están facendo, pois sempre dan espectáculos, sonando ben e tal. Entonces, pois, oye, notouse un pouquiño o tema da campaña, víase que había moita xente do Obradoiro, que é moi de agradecer, tamén víase xente do Compostela, bueno, víase chándales e xente do Compostela, entonces, pois creo que, bueno, que é unha pena que non se poida xuntar sempre esta cantidad de xente, porque eu creo que o merecen. Simón, ti tamén viches bo ambiente o sábado? Sí, bien bo ambiente, nada. Hai que apoiar o club, aos xogadores que están dando todo por defender Santiago, e nada, a ver se entre todos podemos sacarlo adiante. Mencionaba Pablo o tema de que había xente do Obradoiro, xente do Compostela. Que vos parece esa solidariedade dos outros equipos de Santiago? E sobre todo do Obradoiro, que son os veciños, os que están ali compartindo o pabillón con eles, non? Hombre, é grato ver que o resto de colectivo deportivo se xunta para apoiar esta campaña, non? Que está facendo o Futsal Santiago. O importante é que cantos máis seamos, millor. Se o próximo día que toque xogar na casa somos aínda o doble, pois moito millor. Está claro que hai que darlle as gracias, que é unha colaboración, pero que saben perfectamente que eles tamén van a ter esa colaboración se eles o necesitasen, non? Porque, de acordo, eu podo che dicir que eu sou socia tanto do Compostela como do Obradoiro, e obviamente hai que colaborar, porque se queres o deporte en Santiago a nivel de élite, como este no noso caso destes tres equipos, pois hai que loitar por el. Pablo, tamén xa dicías que un bo xesto, non? Sí, un bo xesto, a máis tamén víonse moitos xogadores do Obradoiro, que creo que eso tamén chama moito a que sigan indo aficionados, imagínome do... Sobre todo porque os do Obradoiro vense ben, vense ben, notase, bueno, sí, por altura notase ben. Entón, pois eso, que dan un exemplo tamén a súa afición tamén de que están aí con todo. Entón, oye, queiras que non, chaman, a verdade que chaman. E afeccionados do Obradoiro tamén había, e afeccionados do Compostela tamén, que sí. Os Manu Boys, que tamén foron, aínda que non foron como Peña como tal, estuveron ali. Eso é importantísimo, quere decir moito, porque é unha Peña que se había desvinculado do club, e que agora, no momento que o club necesita, eles están aí. Eso tamén é moito de agradecer. Certo. Simón, que pensas dese apoio do resto de equipos de Santiago? Eu vexo moi ben, temos que apoiarnos entre todos, e nada, nós tamén apoiamos o Obradoiro, o Compostela,
É moi bonito que as gradas de Sar estén con un bo ambiente e que podan disfrutar do espectáculo do fútbol sala. Bueno, e dicimos Obradoiro Compostela porque son os, digamos, os máximos expoñentes, pero despois hai máis clubs que tamén van e que non, non teñen tanta... Había colexios tamén, o sea, quero dicir, non é unha cuestión solamente de clubes, non? É que o vivido na tarde do sábado ali no Multiusos, pois, home, ponche a pel de galiña porque comprobas que efectivamente non pode morrer, isto non pode quedar en vacío, non? Para quen o queira oír, que lle quede moi clariño, que a afición de Santiago vai loitar por este club e vai intentar por todos os medios que subsista en Santiago, que é como ten que ser, non? Falaba Merchi tamén da presenza dos Manu Boys, que era a peña que tiña Manu, ese eterno capitán do antigo Lobelle, e Manu tamén estivo ali no descanso dando unhas palabras, xunto con uns nenos pequenos tamén. Que os pareceu ese apoio? Que Manu, despois tamén o mellor de estar máis na sombra, pois agora volveu a sair en defensa do club. Home, a verdade é que Manu fai moita falta isto, porque a súa peña, pois antes era a que chamaba a afición, o sea, aí había 10 persoas que estaban, había moitas máis, non, pero que dicir, había 10 persoas que estaban aí dando co bombo que non tiñan, vamos, que dabanlle duro e chamaba moito a afición, de feito non se anima tanto, a ver, ora hai peñas e sí que colaboran e anímase, pero non ten nada que ver cos Manu Boys. De feito, fomos elexidos a mellor afición, nadie pode olvidarse, foi gracias a eles, É dicir, eles tuveron a súa parte, bueno, pois nun momento que a mellor non foi tan positiva para o club, pero o único que podemos salientar é que gracias a eles a afición, ver os partidos ali era totalmente distinto. Entón, o que viñesen outra vez a apoiar a causa significou moito. Eu creo que para o club ten que ser un empuxe para seguir loitando, non? Antes das afeccións do Obradoiro, que chaman agora a caldeira de Sar, xa os Manu Boys facían a caldeira de Sar, non? Sí, a verdade é que sí. Simón, non sei se ti formas parte tamén da Peña Alemão ou... Sí, formo parte da Peña Alemão. Pois xa que estamos falando das peñas, a ver, alegato das peñas que hai agora no Santiago Futsal. As peñas que estamos ahora tentamos animar o que máis podemos. Somos 3 ou 4, non sei, está a Peña Haas, os 23 de Diego Quintela, Super Mario tamén, a Super Mario, hai unha de David, non? David Pazos, sí, que van os amigos todos aí del. E a nosa, que é a máis numerosa, penso eu. Son toca de Diego. Bueno, antes estaban os Rubiños, pero tamén se foron, non? Pero bueno, eu sei que vamos a ter o apoio tamén por parte desa peña, quero dicir que o importante é iso, non? A unión que demostra e o cariño que se lle ten a este clube. Que o máis importante é iso, non? O dar a xente que non coñeza mellor o clube que algo ten que ter este club cando xente que xa non está vinculada a ela ven para apoiar a causa, non? De feito, sae dun partido como o do sábado pasado, que ao mellor estábamos menos pendentes do xogo, porque estábamos pendentes de todo o ambiente, de todo o que se movera durante a semana, pero realmente foi un 4-1, e ademais con papel destacado de Raúl Campos, que temos todo un xogadorazo aí con 3 goles. Como sale cando ve un partido deste tipo e despois pensa, por que este club non ten apoio, por que está nesta situación? Cando os xogadores fan todo o que fan realmente. A verdade é que é complicado. Que eu creo que, xa o teño dito moitas veces, eu teño relación con moitos xogadores e que máis non poden facer, porque ano tras ano vanse os millores, teóricamente, e os que están siguen dando todo, e a verdade é que agora, o sea, con estes dous entrenadores que está, con Santi máis con Mon, é un espectáculo ver como hai xogadores que o mellor ano pasado non tiñan ese, como digo, Quintela ou David Pazos, que non tiñan esa responsabilidade agora, como tiran do equipo, como están, e dá gusto, o sea, dan espectáculo, non é un fútbol sala, non ten nada que ver, non é un fútbol sala marretas, vamos, é divertido ver, engancha, a verdade que a afición engancha. Ti tamén pensas o mesmo, non? Que enganchan. Eu penso que o que vai, volve. O sea, que vai a velo, volve, porque os rapaces están dándono todo e aparte hai que saber as condiciones nas que están, non? Hai moitos que non poden pagar as facturas, que teñen que están vivindo o límite, non? Eles chegan ao campo e olvídanse de todos os problemas que poden ter referentes aos pagos e demais, e o que deixan ali no campo e o que demostran é que é unha dignidade absoluta. Nós o único que podemos facer é eso, pois vir aquí a tertulia, intentar apoiar
todo o que se está loitando polo clube, e, bueno, dar un poquinho do noso esforzo e un poquinho do granito, non? Para poñer e traballar por hilo, non? Para que isto siga arriba. Simón, vos marchou o voso que dá nome a vosa peña, o Alemão, pero que pensas dos rapaces que seguen aí loitando? Nada, nós cando marchou Alemão decidimos continuar ca peña porque eran xogadores da casa, entrenadores da casa, e decidimos seguir apoiando porque merece, non? Non ves nunca un xogador que proteste porque le están sin cobrar ou calquer cousa, está no dando todo, e así se ven os resultados no campo. Que pensades que poidan estar eles sentindo ou pensando? Bueno, Pablo, ti algúns coñécelos personalmente, Merchi non sei se tamén, Simón, como poden eles estar vivindo eso cando ven que hai xente que está facendo donativos, de feito xuntáronse case 8.000 euros con esa campaña que se fixo, e ao mellor tamén se sinten un pouco, bueno, mira todo o que ten que facer a xente para que nos podamos estar ben, non sei, que pensades que poden estar sentindo eles? Home, eles, eu, o sea, o trato que teño, pois, a verdade que me preguntan como vai a cousa, como, se intentanse manter un poquinho a sombra, non? Pero sí que preguntan, e a verdade que están agradecidos, non? Ven que a xente que está aí, agora as oficinas, eso, están todos os días, aí vas a unha oficina, o sea, eso xa non é un patio de casa, o sea, ali entra todo o mundo, está ali, sentanse na mesa, sentanse onde queiras, eso, vamos, claro, eles viven, ti vas ali e ves os xogadores que están ali e ven o ambiente que hai, están agradecidos, están, home, tamén preguntando si creemos que podemos salvarse, si non, eu creo que sí que se podrá. Bueno, de feito, falabas das oficinas, ir ali á oficina a veces tes que ir con tempo porque non marchas, ali atopas, falas con todo o mundo. É que realmente, eu, por Miguel, Nair, etcétera, todos os que están ali, Santi, cando está ali, todos, son como unha familia, se o veses, ti chegas ali, calquer donativo, polo mínimo que sea, tes unha sonrisa, o sea, é que é unha sensación de que, bueno, eles realmente están volcados para sacar iso adiante, e a xente fantástica, o sea, que teñen ali, é que non podes decir que non, é que é imposible, o sea, eu, bueno, teño unhas circunstancias ao mellor que non son as máis ideais, non, para dar os cartos, pero que realmente eles o que che plantexan, tes que facelo, o sea, tes que facer ese esforzo. Eu, pois desde aquí, aproveitando que temos as cámaras, diríase a xente que, aínda que sean 5 euros, pero que o fagan, que vayan ali ás oficinas, que deixen algo, porque, por exemplo, os menores de 16 anos non pagan, e, sin embargo, o que está facendo o club, en vez de estar por aí tirados na Alameda, bebendo, facendo trasnadas, están ali vendo o partido e vendo como xogadores que están pasando malas situacións, están dando a cara, están pelexando polo clube. Eso é importantísimo para a cidade, que os políticos da cidade, todos, eu non vou decir un partido, outro partido, todos teñen que estar unidos para manter este proxecto e manter isto na cidade, porque realmente está quitando de moitos, de ir a moitos rapaces a outros sitios nos cuales sería peor, non? O que está claro é que necesita axuda, e axuda xa, non esperar a, bueno, xa o farei porque malo será, bueno, que fagan outro por min, non, aquí todos temos que arrimar o ombro e loitar por este proxecto. Simón, ti como crees que viven os xogadores toda esta situación? Nada, con incertidumbre, pero eu penso que están algo confiados tamén que entre todos sacaremos. Están moi agradecidos dos que estamos facendo, e, bueno, hai que esperar. A ver que pasa. A ver que pasa. Corroborades os dous o que di Merchi, non? Que Merchi xa fixo o seu discurso, É que deixelo moi claro, o sea, que non é a cuestión, eu son, a xente que me conoce sábeo, non son partidario de que o Ayuntamento poña, como pon en outros lados, non, a mitad do presuposto. Eu non son partidaria porque creo que o Ayuntamento ten que dedicar eses cartos a outras infraestructuras moito máis necesarias, pero que está claro que todos podemos axudar, poden falar esos políticos con empresarios, pedir axuda a outro tipo de institucións, eso sí se pode facer e todo o mundo o sabe. Nadie, desde o clube, eu sei que non lle están recriminando o feito de solamente polo tema dos cartos, sino pola colaboración de axudar a que esta xente teña outros patrocinadores. Eu sei que están volvéndose tolo, chamaron a miles de
portas, sempre se lles terra, hai unha situación un pouco rara que non entendo, que me gustaría comentar, seguramente meus compañeros estén de acordo co que vou decir, o tema, por exemplo, de Estrella Galicia, pareceme bochornoso, o sea, que non nos den cartos a un clube que move o que move a nivel nacional, pareceme bochornoso. Pero, bueno, son empresas que, obviamente, hai que darlles un toque, por parte da Xunta, por parte de quen sexa, para dicirlle, vamos a ver, en que te basas para non dar a este equipo, non, que está a este nivel, alegando que, pero que alguén faga algo, non é solamente ir ao partido, estar ali sentado, poñer cara de, bueno, pois estou aquí, eu apoio, non é o apoio eu estou aquí, é o apoio, e o que está traballando na sombra, mellor está traballando máis que o que está ali. A min constame que no Ayuntamento hai xente que está moi involucrada co club, pero non pode facer moito máis, pero a mellor hai outra xente que sí o pode facer. A esa que eu lle recrimino que ten que dar un poquinho máis. Pablo, algo que dicir do que está dicindo Merchi, ese tema de... Porque ao mellor hai empresarios aquí en Santiago que sí, que non poden tampouco facer moito máis porque as súas empresas non están ben, pero ao mellor empresas como Estrella Galicia, que non lles afectará tanto a crise, digo eu, non sei, pois poderían facer algo máis. Sí, a ver, a min chama moita atención, de feito, Miguel, sempre intento dicirlle vai aquí, vai alá, vai aquí, vai alá, das que coñeces, sabes, el a verdad que está cansado de ir a petar por todas as portas e incluso dúas veces, xa dixo, a terceira non vou porque xa é arrastrarse, non. Pero, sí, o de Estrella Galicia chama moita atención, porque de principio dixo que só iban a dar, o sea, que só daban ao fútbol de élite, pero despois velo en máis cousas, velo en baloncesto, velo en motos, velo en moitas. É verdad que con todo o que deu aquí o clube este, con todos os títulos que deu, porque hai que decir que o que a nivel Galicia o que máis títulos ten, o sea, neste aspecto, pois chama a atención e moito que non den nada. O que pasa é que, bueno, tamén teñen a suerte de que o vinilo está aí no medio do campo e non se pode quitar e realmente a publicidade teñena. Gratis, pero teñena. Bueno, pois iso tamén... Simón, ti que pensas dese apoio das grandes empresas galegas? Eu penso que está o tema económico moi complicado para todas as empresas, pero hai empresas que están medrando ainda así, que para isto é calderilla para eles. O presupuesto do Santiago Futsal non é tan grande como pode ser no fútbol. E non sei que están pensando os xefes estes, pero No, igual é que pensan que os xogadores do futsal cobran unha millonada. Eu podo che asegurar que algún ten un soldo normal. Ten un soldo que ni normal. Algún nin normal ten un soldo. Entón, tampouco é cuestión de que a xente pense, porque claro, eu sei que despois pola calle che preguntan, sí, claro, pero eles están cobrando, e eu lle digo, non te equivoques, isto non é fútbol, non é primeira división. Os presupostos que se moven aquí, que era o que decía el, obviamente non son os mesmos, non? O que pasa que, claro, a xente a veces, pois eso, deixa o mellor de apoiar porque pensa que están ganando unha millonada que o den eles, non? Sí. Pero que non é así. En este caso, polo menos, non se trata. O presuposto que ten son, se non me equivoco, creo que son 700.000 euros, non? O presuposto que ten. Non chegan a eles. Quixera saber cantos clubes en categorías inferiores pasan por encima dese presuposto. É certo que hai esa imaxe de que os xogadores de élite a xente pasa un pouco por dir, bueno, co que cobran, ímonos aquí, pero realmente hai que aclarar que os xogadores, polo menos do Santiago Futsal, seguramente nesta liga de fútbol sala todos teñen soldos bastante, bueno, sacando ao Barcelona e todo estes, non? Foron tempos, o de cobrar foron tempos, eso acabouse. Fai igual 3 anos, pois aquí tamén se ganaban moitos cartos, había, entonces, pois igual sí, pero ahora xa non ten nada que ver. Pero porque había patrocinadores, es a lo que vamos. Sí. Al final todo es el círculo vicioso, ¿no? Si tú tienes quien te pague, o sea, aquí hay que dejarle claro a la gente que no es que se despilfarrara y se tirase el dinero, no, es que realmente lo que sucedió foi que se contaba con unha serie de patrocinadores e agora non os temos, que é o problema. Entón, obviamente, o presuposto non se chega, e logo se anda por riba, pois se quedan unha serie de circunstancias que non se pagan despois, obviamente, collelo e sacalo adiante é moi complicado. Estábamos falando desa campaña que se chamou Futsalvación, ademais Merchi ben uniformada aquí cunha camiseta de Futsalvador. Eu teño aquí a miña, que pois vaime a berrar Miguel, porque eu dixen que aí a poñer, pero aquí coas presas, pois deixen aquí na mesa. Pero teño a Merchi de representante
con esa camiseta. Bueno, foi a campaña Food Salvación, no que moitos afeccionados pois se botaron un pouco á rúa, a xente que coñecen, a empresas ou establecementos que coñecen para que fixeran a súa aportación, e, bueno, moito movimento para chamar a xente, como dicíamos antes, para que encheran o multiusos de SAR, pero recaudación de 8.000 euros, pero tamén, claro, non se vai estar vivindo toda a temporada da caridade, entonces é unha campaña un pouco un xesto solidario, pero tamén hai que ver que se pode facer agora, non? A ver, eu creo que o que se trataba primeiro de poñer a nota de, oye, temos un problema, aquí hai unha situación perigosa, máis que nada o que se pretende que chegue a todas as partes, o sea, non estamos solamente quedando na zona de Santiago, de Galicia, incluso fora de España, non? Nos, o sea, o equipo, o clube en este caso, aportou moitísimos xogadores a outros clubes, non? No caso do Inter, no caso do Pozo, etcétera, etcétera. No caso de Rubi e de Palmas, non? Está claro que o que se trata é que esta campaña chegue o máis lonxe posible e que todo o mundo colabore, porque co que che decía, pois 5 euros, o que sea, pero intentar colaborar para que realmente se poda xuntar esos 200.000 euros que son os necesarios para manter o equipo aquí, e deixalo aquí, que é onde ten que estar. O que está claro é que de parte do clube e de parte dos aficionados o que queremos é que eses xogadores que han pertenecido ao noso clube que nos axuden a través, pois eso, de os seus mensaxes, de que eles colaboren a través de xente que eles conocen que podan aportar. Ahora é cando necesitamos que o que fixo o clube por eles, para eles chegar a donde están, que volva ao clube outra vez, non? É dicir, que chegue pois a Rusia, que sabemos que temos xogadores ali, que chegue a Brasil de novo, e que eso volva ao clube, que é o que realmente debería quedar un pouco no ambiente de o que pretende o clube, non? Que non solamente se quede na anécdota de, bueno, recaudamos 8.000 euros, e que non podemos quedar nisto, ten que seguir, isto ten que continuar, e temos que chegar ao que pretendemos, os 200.000 euros, para que estes xogadores poidan cobrar e para que o clube non teña que irse a outra cidade, non? Que sería moi triste. Falaba Merchi de Rusia, dende alá tamén Simón nos mandaron apoio, non? Sí, non sei se tes liña directa con Rusia, pero... Hai liña directa. O sea, están informados de todo o que pasa aquí, con ganas de colaborar tamén. E que conta Alemão? Alemão está triste, como un santiagués máis que é, vai se involucrar, está se involucrando tamén na causa, vai dar o seu apoio tamén. Pablo, tío, do que dicía Merchi de que esa campaña, claro, dicíamos, hai 8.000 euros recaudados que non deixan de ser 8.000 euros, pero son un pouco máis un xesto simbólico da implicación da xente, de que quere axudar, pero isto ten que ir máis alá, é un pouco unha chamada de atención, digamos. Sí, eu creo que desde o clube o que queren tamén é que chegue a nivel nacional e, como dicía Merchi, máis alá de nacional. Quer dicir, eles xa dixeron que aquí o tocaran, o sea, que na comarca tocaron todo o tocable, entonces o que queren agora é que isto se difunda, que a xente escoite, que vexa, e nunca se sabe quen pode aparecer por aí. De feito, bueno, xa hai xente que está apoiando, outros clubes, o outro día o Xota tuvo un bo detalle de deixar unha camiseta para sortear para o seguinte partido. Eu así, algo que vin por Twitter, o presidente do Burela dixo que estaban aí tamén apoiando. E despois eu creo que, aparte que é normal, quer dicir que o Inter, Barcelona, Pozo, non lle interesa que o Santiago Futsala non estea. Unha, porque é un equipo menos e isto senón acabase tamén. O sea, para eles non lle interesa. O sea, non é bo que un equipo como o Santiago Futsala, que sempre estuvo aí na élite desde que está en primeira división, entonces, pois imagínome que o clube o que quere que chegue a toda esta xente para ver se aparece realmente o que fai falta, que é alguén que poña o carto de verdad. E antes decíamos o dos xogadores que o dan todo na pista, que xogan ben, gañan, están en todas as competicións. Tamén hai que falar dos empregados do club, da directiva. Antes xa dicía Merchi, Miguel, Nair, que é a xefa de prensa, que aí xa son máis que... xa se pasan do seu cargo e xa fan de todo, non? Xefa de prensa, como digo, ou en este caso o xerente ou coordinador, como que xa son un pouco de todo. Que fan de todo. Claro, claro. O sea, eu vexo que Nair coloca a pancarta, ou vai aquí, Miguel igual, saca fotos, o sea, non teñen, o sea, os seus cargos realmente non son como realmente son noutros clubes, non? Que fan eso, estrictamente non, eles fanno
todo. Loitan Pero polo que non club é- como un afeccionado Claro, que non é máis, non? solamente eles, é que Santi Valladares, o preparador físico, todos colaboran dentro. Por eso, o que quero resaltar é que son unha familia e que é un bo sitio, un bo lugar onde invertir os cartos, que a xente o sepa, o sea, que non che van roubar, así de claro. O sea, se hai xente que sea honrada, son eles son os primeiros que te necesitan que isto vai arriba, porque a eles se lle debe moito carto. E teñen tamén dereito a cobrar, non solamente os xogadores, que me consta que obviamente están dando todos. Estes rapaces tamén, e merecen un apoio. Entón, desde aquí, volvo a repetir e reiterar que hai que tirar todos do carro. Non hai que ahora empezar a decir é que os outros non fixeron nada, non, todos agora no mesmo camiño, que é o que ten que facer, e o sábado deronos unha clara mostra desa a xente que había deixado de vir e que volveu. Estános dicindo, veña, hai que seguir, hai que loitar. E desde aquí, pois eso, mandolle todo o ánimo á directiva para que sigan pelexando e todo a familia do Santiago Futsal que merece ese apoio, non? E dicir tamén a Ramón García, que é o presidente, que non o dixen, e que tamén o pobre home ten uns quebradeiros de cabeza que non sabía onde se ia meter, está aí loitando. E Simón, ti tamén tes esa sensación de que é todo unha familia, non? Que da igual que sexa o director xeral, a xefa de prensa, o presidente, aí vas... Sí, é todo o mismo, eu considero-me mismo da familia deles tamén. Todos somos unha familia, os aficionados, todos. A directiva nova que entrou está dando todo para salvar o club. Para min teñen un chapó que magnífico. A mí me gustaría salientar el detalle, o detalle que tuvo Corbacho o sábado. Creo que eso, xa é como él, non? Porque realmente eu personalmente coñezo un pouquiño e sempre ten esos detalles, non? Pero me gustaríame eso, que moitos outros pois se volcasen e colaborasen tamén, non? Ca situación, que ele é un exemplo, non? Do que é realmente un deportista de élite, pero deportista de verdade. De feito, nada máis se anunciou a campaña, Corbacho foi deixar xa esa camiseta asinada ali nas oficinas e o sábado estivo no descanso para ser el mesmo que entregase ese premio, non? Pablo, preguntarche a ti tamén sobre esa sensación de familia, non, que hai no Santiago Futsal. É que a verdade é que, como decía Simón, así, ali todos somos da familia, porque, xa che digo, entras ali na oficina é como que, vamos, todo o mundo se coñece, todo o mundo podes falar o que queiras, o que dixeches antes ti, o sea, vai con tempo, porque senón, o sea, se vas para estar 10 minutos, sí, non vayas, porque os 10 minutos non lle chegan a nada. E despois eso, que a xente que está ali bota horas e horas e horas. Eu creo que se tiveran que cobrar por hora, serían os máis ricos. Pero bueno, o problema é, o sea, un detalle, hoxe, por exemplo, hai o campus dos nenos, bueno, que podía notarse tanto nenos que estueran no clube como non. É certo. Mon, que é o segundo adestrador, ali estaba. Ás 9 da mañán estaba ali presente, coordinando todo. Sí. Vale, é coordinador da base, pero dirá, xa co todo o traballo que ten, xa levar un equipo, ser o segundo adestrador, xa leva tempo, pois ainda en riba. Aí, por exemplo, que a de prensa xa me dirás, ir a buscar os croissants, etcétera, etcétera. Levar os balóns os balóns aos adestramentos. É que realmente eu, de cara ás empresas, si teñen que invertir, este é o mellor sitio. O sea, aquí o diñeiro va a estar seguro. Eso, vamos, garantizámoslo nós, porque convivimos con eles. E sabemos que non vai a pasar como, pues como vai xurdindo noutros clubes por aí adiante, que pasa, non? Que das os cartos e logo de repente non aparecen onde teñen que aparecer, non? Aí se traballa moi ben. Sí, unha cousa que quería dicir é, por exemplo, que o que eu notei, por exemplo, en algunhas empresas nas que fun, que estamos tendo moitos problemas co tema do anterior patrocinador. Que vas e siguen co tema de Lovelle. Entonces, claro, vas a algún sitio a pedir cartos e xa che digo de sempre, que ainda me deben a min. O sea, como che vou a dar si... Claro. Entonces, claro, eu quería que as empresas sepan que Lovelle foi unha cousa, o sea, é pasado xa, non ten nada que ver con isto, non ten nada que ver ca directiva, non ten nada, absolutamente nada que ver. Claro, xa te digo, que isto Santiago Futsal é outra cousa. O sea, que ti cando vas pedir, cando vamos pedir por Santiago Futsal. O sea, non podemos responder polo que fixo con anterioridade. Eu xa digo que xa en dúas empresas que fun, bueno, dous sitios nos que fun, xa me dixeron, mira, que ainda me debe cartos, iso xa. Pero bueno, como a ti, debelle a plantilla toda do Santiago Futsal e a moita xente por aí. Entonces, oye, decirle ás empresas que non ten nada que ver, que nos estamos pedindo apoio por Santiago Futsal.
Pois un bo apunte, porque son cousas que pasan tamén. Merche, non sei se ti pareces así un pouco comercial, ves así cos eslogans. A mí dixome Miguel, tes que facer aí e tes que dar, que eu veño facendo o que realmente creo que pode ser bo para o club, non? Vender o club. Como vendes o club? Solamente que as categorías xa que ten, xa se vende solo, e que este club vendese solo. A publicidade que pode ir facendo, ademais a Santiago, que hai que decilo, a Santiago, doulle moita publicidade a este clube. A nivel internacional doulle moita publicidade. Non hai que olvidar que somos campeóns de Recopa, non hai que olvidar que somos campeóns de España, non hai que olvidar que somos 5 veces campeóns da Xunta de Galicia. É dicir, é outra de Supercopa. A ver, é que realmente eu creo que a xente olvídase moi rápido, non, dos logros conseguidos. E este club, agora cando máis necesitas que a xente tire as empresas máis. Realmente esa empresa, eu o digo, porque as empresas que están ali colaborando co clube, eu vou a comprar esa empresa. Por qué? Porque sei que está colaborando con un clube que é honrado e con un clube que está sacando moitos nenos da canteira. É que só tes que ver un partido. Cantos hai canteráns? En cantos equipos teñen o que ten o Santiago Futsal? Eu non vexo moitos equipos que se suceda que a xente toda que venda baixo de xuvenís acabe xogando na élite. É que é un clube que ainda por riba dá salida, e que eses xogadores van a ir ao Inter ou ao Pozo que falábamos antes, non? Entón, que maior publicidade pode ter unha empresa que precisamente este clube? Pois con respecto a iso que decías, Pablo, non sei se vos tiñades tamén esa sensación ou sabíades que a xente aínda ten ese medo ou aínda segue relacionando moito co que pasou con Lobelle? Sí, é que... O que se pode facer para que se cambie esa imaxe dunha vez, de que, como decía Pablo, que este xa outra cousa, outro club? Para que se acabara, o mellor era que pagara e acabase todo, pero bueno. Bueno, eu non sei, a ver, eu o mellor, eu quero tamén botar unha lanza, o sea, eu creo que el fixo as cousas mal, tamén a xente que el pensaba que contaba con ela tamén lle fixo as cousas mal a el, eu creo que é unha situación na que eu teño claro que tampouco debe estar pasando moi ben. Hai que agradecerlle o que fixo, obviamente agora non o está facendo ben, pero tampouco é cuestión de que nos teñamos que botar en riba porquería, non? Creo que o mellor é limpiar todo e decir, mira, nós somos un grupo novo, é un traballo novo, e olvidarse do de atrás. É verdad que ten que pagar. Bueno, cando no momento que pague, pois teremos sorte, pagará, pero o que non podemos é chorar que non pagan, non, mira, hai que tirar para diante, porque se estás esperando ao final, esperas que desesperas, non? Entón, co cal, vamos a seguir tirando para diante, decirlle desde aquí que si pode, que obviamente que pague, porque el foi parte disto, eu sei que vai seguir sendo parte disto, aínda que a xente agora non o queira ver así, pero el vai seguir sendo. O resto da historia do clube vai seguir sendo parte, non, desa historia. E de acordo con iso, pois, home, tamén merece un respeto, pero que el tamén ten que darse conta que este clube merece un respeto. E que, obviamente, pois, deberíamos todos para que el, pois, oye, tampouco se sinta no plan de ahora non vou querer nada con este clube. Non, eu creo que ten que seguir comprometéndose e cumplindo co que se comprometeu. Pois xa para rematar, unha última cuestión. Non sei se vos como seguidores sempre do club, do antigo Lobelle, agora do Santiago Futsal, vos imaginabades que se ia chegar a este punto tan crítico? Porque Merche dio de Lobelle, que tamén lle hai que recoñecer o que fixo ben polo club, pero ao mellor é un pouco un caso Caneda que quizás non souberon... Casi non comparto esa idea, porque en quero este caso caso o señor Lobelle abandonar a tempo, puso, creo que se non me mal a información non me chegou correctamente, son 3 millóns de euros. Eu creo pois deixamos a Caneda que poñer 3 millóns de euros non é a mesma situación, quero dicir, eu quero pensar que obviamente claro, está á vista do que está sucedendo que foi unha mala xestión, non? Pero tamén foi unha mala xestión co seu propio diñeiro, sí, que nadie se olvide. Neste caso era claro, é que tampouco, a ver, pero quero dicir que ao mellor puido parar antes para non chegar a este extremo e agora pois que lle estean caendo críticas encima que igual se solucionara antes e dixera antes non podo seguir con isto. Sí, pero eu creo para min, creo que el pensou que podía solucionalo, porque senón sería de tolos, non? Seguir tirando hacia diante. Eu creo que el tiña o compromiso de certa xente que non cumpleu polo que fora,
El, pois, chegou un momento que claro que tuvo que dicir que non podía, pero que a veces, eu sempre digo, nin as cousas son blancas ni son negras, hai temas intermedios, en este caso, pois o señor Lobelle, volvo a reiterarme, fixo moitísimas cousas polo club, ou alguén que se quede para pensar simple e llanamente se nos podíamos ter un Betao ou un Alemão, realmente, non? Se el non houvese invertido os cartos no seu momento, é que a xente tampouco se pode olvidar deso. É dicir, eu son a primeira que estou enfadada con el, non? Porque comprometeuse a pagar certas deudas e agora pois non está cumplindo. E eso sí que é para darlle un tirón de orellas, non? Pero tampouco se pode manchar as cousas que fixo anteriormente, porque eu creo que esta directiva tampouco pretende eso. É dicir, eles, cando han ido a prensa é porque non tiñan outro remedio, pero non é solamente a cuestión de que eles queran ir contra o señor Lobelle. Eles o que están en contra de unha cousa que non cumpleu, non en contra do señor Lobelle. Simón, a túa opinión sobre esa situación a que se chegou no club? Eu como di Merchi, que o corroboro, obviamente, pero o que di do señor Lobelle, dou moito por este equipo, sempre cumpliu, agora ao final ten esta pequena mancha, pero bueno, o que as críticas que lle están vindo son porque firmou un documento que está na oficina, calquer aficionado que queira pode ir a velo ali, e que non cumpliu con esa firma, con esa fecha que era 28 de agosto, creo que era, algo así, entonces. Desde aí é onde veñen as críticas, pero senón o señor Lobelle que está moi agradecido que isto está gracias a él tamén. E Pablo, ti como ves ese asunto de Lobelle? Delicado, porque eu teño moito contacto con algún xogador e realmente están pasando moi mal por problemas de eso, entonces son moitos cartos que debe, eu, evidentemente todo o que deu, a verdade que debemos todo a él, pero bueno, quizá igual tiña que haber parado un poquinho antes ou algo, non sei, eu creo que debía haber, porque agora, a verdade que semana tras semana di pago esta semana, chegas contas con esos cartos non van, chega esta semana, eu creo que tiña que ser un poquinho máis valiente e dicir, mira, pois non vou pagar e punto, o sea, faced o que queirades, pero non... Pero bueno, son cousas que é normal, a ver, el, eu que sei, fixo moito, sí que é verdad, debemos todo a él, hasta ahora, pero quizá creo que... Foise todo un pouco... Claro, creo que se lle foi das mans e ao mellor a veces tamén un poquinho por seguir poñendo autos, igual un poquinho por cabezonería, creo eu que nese aspecto, porque eu sei que a veces igual sí que hubo xente que quiso aportar, pero el quería seguir sendo Autos Lobelle. Quizáis non daba entrada a outros patrocinadores por levar... Claro, un pelín igual acaparador, non? Quer dicir que eso para min non mancha nada, quer dicir que sigo dicindo, estou super agradecido a todo o que fixo, pero bueno, tamén é verdade que agora está a cousa moi mal por culpa deso. Bueno, pois non nos queda máis tempo, temos que despedirnos, pero creo que quedou ben claro todo o que queríades dicir por parte como representantes aquí da afección do Santiago Futsal. Estaremos esperando a ver se sigue esta campaña, todo se pode ir solucionando e a ver se o pabillón tamén se vai enchendo partido tras partido, que isto non fora só así un caso illado. Merchi, Simón e Pablo, moitísimas grazas por estar aquí os tres. E nos despedímonos, mañá voltamos con máis deportes. Graciñas pola súa atención.